están a ter unha boa montada esta fin de semana. Están de festaza, están celebrando a 9ª edición Lamela da súa muiñada, unha tremenda festa na que temos hoxe en directo o noso querido David Vilares para contarlles todo o que aconteza. David, que nos traes agora? Pois o que vos traigo agora é algo que seguro que nas casas lles chama moita atención, que é o momento do concurso de debullado. Pero antes diso, mentras vemos aquí como está xa a xente participando, vou falar con Manuel Rial, que é un dos organizadores desta muiñada que está na súa 10ª edición. Novena, décima? Décima edición. Facemos 10 anos xusto agora. Estamos celebrando por todo alto e por iso incluso alargamos un día máis a festa. É increíble como toda a xuventude e toda a vila, xente de todas as idades, está pois están a tope con vos, están a tope con esta festa. Sí, é unha festa totalmente interxeracional, aquí hai nenos, hai persoas maiores que viviron no seu tempo tamén os muiños, porque estamos ambientados nos anos 50, despois da posguerra, nese momento no que os muiños estaban cheos de vida. Parece increíble ver eso, tantas xeracións e todo este ambiente tan maravilloso. Van 10 anos e seguro que moitos máis. Sí, esperemos que moitísimos máis, porque isto é unha festa que chegou para quedar. Agora mesmo, desde xa hai bastante tempo, xa non hai sitio onde dormir en Vimianzo, ven moita xente, bailadoras e bailadores de toda a Galicia, e estamos xa sendo un referente no calendario tradicional. E claro, falábamos antes do concurso e eu quero falar, mentre vemos xente debullando daqui, de quen presentou o concurso, Alba Mancebo, que milagre pillarte aquí en Vimianzo, Home, milagre a medias. Eu sempre que hai festa en Vimianzo, que moitas veces sempre aparezo por aquí. Como estivo o nivel este ano? O nivel, a verdade é que este ano fui forte, Que sabedes que pasa? Vou contar unha cousa que non debería contar. Conta un secretín, a ver. Todos os anos, este concurso facémolo todos os anos, é a ver quen debulla máis. Ai, sí. E eu quero que saiba toda a Galicia que fan máis trampas os adultos cos nenos. Ai, sí. Porque temos a versión infantil e a versión de adultos. Pois vamos aquí a preguntarlle aquí a esta muller que, a ver, a mí acaba de decir, Alba, que os maiores facedes máis trampa cos novos. Que imos facer trampas? O que pasa é que Alba, non sei, interrumpir. É que non debullemos tanto. Ai, a ver, cal é o segredo para debullar esta velocidade que estás debullando? Porque xa hai moitos anos que o facemos. Desde que nacemos, empezamos a ter uso de razón, xa nos puxeron a debullar. É dicir, damos por feito que uso de razón tedes logo. Temos, de momento sí. E logo un truquín que podamos enseñarlle aos cativiños, como este que teño aquí a tua esquerda. Pois mira, antes o que facíamos era para enseñarlle aos nenos, facíamos así uns carreiriños, ves? Ves? Carreiriños como este, aí ves? Así, ves? E despois os nenos, eralle moito máis fácil debullar, ves? A ver, a ti que te está parecendo isto de debullar o millo? Va. Ben, divertido. Sí. Ai, mira, este parece que ten máis maña, É mo amigo. A ver, que che parece? Mira, Pero vos sodes rapidísimos, pero como sodes tan vos? Pero canto tempo vos levou debullar todo isto? Non estaredes facendo algo de trampa? anillo. Ai, estás moito millo. Pero este millo é moi grandísimo, como vas debullar isto? Pois nada, xa estades vendo. Eu aquí quedo a ver se me ensinan o truco para debullar ben e mentres tanto a ver se lles axudo un pouco. A ver, o carreirín como eres? Mira. Dá gusto como debullan mi madriña novas xeracións, as xeracións de sempre. A verdade é que eu tamén quero aprender, a ver se Adri se anima e facemos aí un reto entre os dous a ver quen acaba antes. Xa ven que no Hora Galega temos